Ben, bo día a todos e a todas. Falábamos xa onte nesta Cámara do Estado agónico no que se atopa o parlamentarismo do noso país e da falla de representatividade das institucións democráticas reducidas por este réximen a unha especie de teatro de ficción política. E a verdade é que os debates realizados sobre a situación do galego nesta Cámara son un claro exemplo desta situación. Por máis que unha e outra vez todos os organismos, institucións, movimentos pedagóxicos, asociacións, formacións políticas, denunciemos a situación de regresión no número de falantes e ámbitos de uso do galego, o Goberno insiste en negalo e mesmo relativizalo. E fai un debate tras outro, seguramente o fará hoxe tamén. Non só iso. Diante desta situación, esta Cámara foi incapaz, absolutamente incapaz, de chegar a un acordo para constituir algo tan revolucionario como unha comisión de estudo parlamentar, unha simple comisión de estudo parlamentar, para avaliar a situación real do galego, diante do descrédito amosado polo Goberno sobre os datos do Instituto Galego de Estadística, Real Academia Galega, Universidade, etcétera, etcétera. Pero por culpa do voto e do veto do Partido Popular, do grupo mayoritario, non se pudo realizar esa comisión de estudio. Imagínense vostedes, co importante debate social en torno á situación do galego, coas denuncias da comunidade universitaria sobre a situación regresiva do noso idioma, con todos os datos aos que fixen referencia, o Partido Popular, grupo mayoritario, insisto, veta a constitución dunha simple comisión de estudio. A preocupación social polo galego, non se negará a eso, é un consenso ao que o Partido Popular permanece absolutamente alleo, ou eso semella. Pero a crise institucional que padecemos non é só porque os parlamentos funcionen de costas á cidadanía. A crise institucional que nos asola, que asola o noso país, acontece porque temos gobernos que reflexan mesmo a capacidade de non aceptar as normas que eles mesmos aproban, un contrasentido difícil de aturar para calquera democracia. O Goberno galego aprobou o decreto do plurilingüismo e o fixo por un puñado de votos, o fixo para contentar a parte máis reaccionaria na materia lingüística do noso país. Tirou pola borda o consenso político e social acadado polo plan, co plan de normalización lingüística, pero previamente coa lei de normalización lingüística, aprobados ambos por unanimidade nesta Cámara. Un consenso, recordemos, acadado con esforzo e con renuncias, como se chega a calquer acordo, e que estableceu na práctica un modelo de bilingüismo no noso país. Nunha situación, a galega, no que o galego tiña unha situación, e ten unha situación de debilidade, un tratamento igualitario, na teoría, que cando acontece de existir dúas linguas en contacto, sendo unha delas a lingua de prestixio como é o castelán, como era e é o castelán, pois produce unhos danos que hoxe todos podemos comprobar nun contexto diglósico por razóns históricas. Resulta unha evidencia científica que o que precisa unha lingua minorizada e en regresión para poder tan siquera sobrevivir son políticas de diferenciación positiva. Polo tanto, ese teórico igualitarismo lingüístico o que posibilita é que os ámbitos de uso da lingua galega sexan cada vez menores. E esa é a situación, eses son os datos que todos coñecemos. En Galicia era e é prácticamente imposible ver unha película no cine en galego, pero tamén ver unha película en galego nun DVD doméstico, no noso domicilio. En Galicia era e é prácticamente imposible ler un periódico impreso en lingua galega. En Galicia era e é prácticamente imposible acceder ao Servicio de Xustiza en galego, o cual é un dereito. Pero a mostra máis definitiva da crise actual de representatividade das nosas institucións é que o Goberno mesmo incumple as leis que aproba en solitario aplicando o seu rodillo parlamentar. É o caso do decreto de plurilingüismo que, como moi ben dixo o grupo proponente, contén unha disposición adicional quinta que obriga ao Goberno
a presentar un informe de avaliación e impacto do propio decreto do plurilingüismo e que reiteradamente o goberno se nega a presentar unos informes de avaliación do decreto do plurilingüismo. Teremos que preguntarnos eternamente, imagino, como se poden cuestionar os datos sobre a situación de regresión da lingua galega cando non se cumple coa obliga establecida no decreto de realizar un informe de avaliación e impacto. Polo tanto, a eso se está a reducir esta Cámara, a presentar iniciativas para pedir que o goberno cumpla simplemente a lei. Mais nada, moitas gracias. Grupo Popular, señor.